chicos? ¿Todo bien? ¿Ha ido bien la semana? ¿Algún problema? No, todo bien con normalidad. Fue una semana que nos queda un par de adestramentos, o sea, mañana, pero por suerte todo bien. ¿Cómo valoras a este Granada que vende? Te ha dado un poco de triunfo contra Andorra, que vende un poquillo pues también con esa moral, ¿no? Que es un te falaba también por lo que como tenga esos rapaces de energía luego de ese triunfo. Que un equipo que vende perder, repasando esos números, muchos de esos partidos, por menos de 10 puntos, ¿no? Que siempre está en partido, que nunca veo esos brazos. Así hemos. Os números estadísticos de Granada non corresponden con o número de vitorias, porque estivo moi, moi preto de gañar varios dos encontros, tanto, por exemplo, bueno, o principio da tempada, ou do Real Madrid, por exemplo, que pertenen ao final, están a facer, eu penso que unha boa campaña no que o xogo, moi boa, o que pasa que non, ata, bueno, fai pouco non se refrendou cas victorias, non? Pero eso non nos debe confiar e pensar que van a ser un rival fácil, todo o contrario, porque son un equipo que loita moito, que nunca baixa os brazos e que teñen moitos xogadores de calidade. Un bo exemplo é Joe Thomas, non? O máximo anotador agora mesmo da Liga Endesa. É un bo exemplo do que poden facer e logo, bueno, pues ver as actuacións de Lluís ou de Cristian, o último partido, dá boa medida de que é o equipo nazarí. Te encargas de lembrarnos moitas veces na rola de prensa, non so que calquera equipo ten os xogadores, non bravos en algúns, pois tamén sumo o Miguel Felicio, que ten xogadores que no eito individual, habrá que estar moi atentos. Sí, hai un quinteto que xoga moitos minutos, con Lluís, con Tomasson, con Kramer ou Pera Tomás, e logo Chitahan e Felicio, como dixeches, e sobre ese bloque complementado co resto de xogadores, como che dicía, son un quinteto moi, moi, moi poderoso e vai nos demandar moita nese, moito traballo, moita concentración. Se pensamos que por xogar na casa xa vai a ser todo máis doado, estaríamos trabucados. Que tipo de básquet por Pablo Piña? Pois, bueno, posiblemente sen o equipo máis táctico da Liga de Longo, porque teñen un repertorio ofensivo amplísimo, dende o pick and roll, saídas bloqueadas, posteos de 3, 4 e 5. Este repertorio tamén o teñen no aspecto defensivo. É un equipo que no que nos podemos atopar dende todas as posibles variedades na defensa do pick and roll, nos posteos, nas saídas bloqueadas e logo con tamén unha gran variedade de defensas zonais alternativas. Zona presa toda a pista, 3-2, 2-3, defensas mutantes que empezan en hombre, trocan a zona. O certo é que bueno, é un equipo que vai variando moito a súa estrategia defensiva ao longo da competición e podemos atoparnos de todo mañán, porque tácticamente, como che dicía, é un equipo moi dotado. Cando escoitas a Pablo Pin falar como falou na previa do vosso traballo frente ao equipo, que sou sub espeño no que mirarse para un equipo como Granada, que sintes? No, compañero, fala así do vosso traballo. Agradezo yo, lóxicamente, pero que Pablo leva no Granada máis tempo que no Obradoiro. Pablo collou un equipo en Primeira Nacional, subiron a EVA, subiron a Le Plata, subiron a Le Pouro e agora están na ACB por segunda tempada consecutiva. O traballo de Pablo e de toda a xente de Granada é increíble. O que pasa que ás veces os que estamos na élite salen nos focos, pero o traballo que leva a facer Pablo dende fai moitos anos no seu clube, porque o seu clube é increíble. Agradezo yo enormemente, pero todos os parabéns para o seu traballo tamén, por suposto. Pois,